fillos do dedo menor, podemos chamar, e os resistentes me interesa moitísimo. A figura do perdedor me interesa. Os vencedores non me gustan. E non me gustaría ser vencedor como vencen algúns. Pero al final acabo siendo vencedores. Yo soy hija de un dios menor, pero yo soy una Bueno, eu facer ben as cousas e máis nada, non me importa. A todos nos gusta vencer, pero non, a mí non demasiado. Eu xa li o libro, son un gran aficionado ao Camiño de Santiago. Está moi ben documentado. Gracias, que lo digas tú es muy importante para mí. Pasaches do corazón. A miña señora é unha entendida no corazón, cuidado. Eu deso que idea. Está moi ben documentado, pode promocionar o Camiño de Santiago francés, sabemos que hai moitos. A figura de Zapatones está moi ben ilustrada, é moi verosímil. Ademais escolle, incluso, eu son moi aficionado a toponimia, entendí o toponimia, incluso me reta que explique algún topónimo, con acerto. Triacastelo, por exemplo, está moi ben explicado. Despois escolle a namorada de Zapatóns, Eso es maravilloso, no me digas que que se chama Marta, non sei se coincidiu, pero Santa Marta era unha padroeira das mulleres leprosas que iban polo camiño, dai o topónimo Santa Marta. A choupana moi probablemente era a choupana donde metían aos leprosos para que non entraran na cidade. Entón, está moi ben documentado, vai promocionar o Camiño de Santiago, e ten esta figura de que non avasalla de zapatóns, que son as que a min me interesan. Entón, noraboa pola cesureña de San Xulián. Eu teño a mí meus mortos cabeza sierra paternos enterrados no San Xulián, o pouco que xa queda deles. Entón, vin desde Carballo moi gustoso para estar aquí. Viva o libro, viva Cesures. Yo te agradezco muchísimo porque vienes de una familia histórica de Cesures. Creo que es tu abuelo el que fue alcalde, ¿verdad? Sí. Es una familia histórica. Jesucito. Era un señor temprano. Era moi crentes a miña familia paterna, era moi crentes. A materna era completamente distinta. Eu sempre dixo que uns eran azuis e outros eran rojos. Era moi religioso, por eso non era o alcalde, durou pouco. E chamábase Jesús. Supoño que eso tamén terá que ver, non? Era xente crente, entón a figura principal é Jesús. Chamábanlle popularmente Jesucito, porque era un home moi amable, moi suave, moi doce. Era, sí, era alcalde durante o principio da guerra civil. Yo me Non matou a mosca. Eh? Sí, no, pero estos son de época de Severino. Eres época de? De Severino. Sí, Severino era pariente, sí. Severino, sí. Yo tengo que dar las gracias a los cesureños que estáis aquí. Además, tengo la suerte que no sé dónde está Manolo Meniño. Manolo Meniño, que te quiero. Él es el que nos enseñó A, O, U, ¿verdad? Y cuando nos volvimos a encontrar, se emocionó mucho y yo también, porque lo primero que me dijo: "Me siento muy orgulloso de ti". Eso impresiona muchísimo, profe, eso impresiona muchísimo. De alguna manera, le debo todo a tanta gente y a ti te debo eso. Es decir, cuando yo decía que me he encontrado en el camino personas que me enseñaron, tú fuiste una de ellas. Otra persona que me está enseñando muchísimo es Marité, que hasta hace muy poco ha sido la bibliotecaria de Pontecesures. Y estoy aprendiendo con ella sobre nuestra villa, nuestro pueblo, tantísimo. Y bueno, que estés aquí para mí es maravilloso. Y siento que Jesús está conmigo, además de Galicia, el mundo, que yo soy una persona muy importante. Que muchísimas gracias. Gracias. Seguro que hai por aí alguén que quere decir algo máis. Que calado.